Nestes 1000 días de goberno foron moitas as actuacións impulsadas polo Executivo de Rianxo cunha forte aposta polos servizos básicos. A instalación de redes e mellora de accesos aos núcleos do municipio centrou boa parte dos investimentos. Se temos en conta esas obras levadas a cabo por empresas externas, se temos en conta eses 300.000 euros anuais que estamos reservando para estes traballos, pois estamos falando tamén de máis de 1 millón de euros en traballos de mellora dos accesos a núcleos do interior das distintas aldeas do noso municipio, que sumamos, por tanto, a eses 2 millóns que antes comentaba. É dicir, máis de 3 millóns no que levamos de legislatura ou que é mesmo 1 millón por ano. Ademais dos investimentos, dende o Executivo Municipal destacaron tamén a contención do gasto derivada de diversas actuacións en materia de aforro enerxético que permitirán reducir os custos case á metade. Acadamos un importante aforro anual na factura eléctrica. Ademais, estamos traballando na licitación do suministro eléctrico a través da central de contratación da FEN, tal é como no seu día lle propuxemos ao Pleno. Unha vez que se resolve esta licitación, tendo en conta os datos de outros municipios, xunto coas demais medidas e actuacións que se veñen levando a cabo, esperamos estar preto dos 400.000 euros de gasto en enerxía eléctrica ao remate da legislatura. En materia cultural e deportiva, o Executivo apostou polo mantemento dunha rica e variada programación anual estable, destacando algúns proxectos xa encamiñados como a rehabilitación do Auditorio Municipal ou a da antiga Casa do Mar. Temos por diante tamén o reto de acadar a rehabilitación completa da antiga Casa do Mar, coa finalidade de convertela no que chamaremos Casa da Música Ramón Carou, un centro de referencia para a banda e as asociacións de música e baile tradicional de Rianxo. Seguiremos traballando co Ministerio de Cultura, así como co Ministerio de Inclusión, Seguridade Social e Inmigración, para que este importante proxecto sexa unha realidade o antes posible. No eido social destacan grandes proxectos como o futuro centro de día e a residencia de maiores, xunto con outros xa en servizo como a unidade de atención temperá. Cabe destacar a posta en funcionamento da Unidade de Atención Temperá de Rianxo. Este servicio, que conta co financiamento da Consellería de Política Social e Igualdade da Xunta de Galicia, ten como obxectivo fundamental dar resposta ás necesidades transitorias e permanentes que presentan os nenos e nenas de 0 a 6 anos con trastornos do desenvolvemento, co obxectivo de facilitar o seu desenvolvemento na súa autonomía personal. Tras este exitoso balance, a intención do Concello é seguir a traballar durante o ano de mandato que queda aínda por diante para dar cumprimento aos compromisos adquiridos cando accederon ao Goberno.